Ola amigos, pois nada, xa que temos que estar na casa, hai que buscar formas de estar entretenido e algunha planificación do que vamos facer no día e tal. Así que eu puxeme a contar un pouco a miña historia, empecé a rebuscar fotos antiguas dos meus coches de carreiras e cada día vou poñendo unha foto de cada coche e comento pois, un pouco algunha anécdota ou algún recuerdo que teño dese coche. E así estou entretenido unha parte do día e creo que por lo menos os que lles gustan os rallies e que me siguen pois tamén teñen aí un entretenimiento despois de estar obligados a estar na casa. Así que nada, dar sobre todo as gracias aos que teñen que traballar e que si son imprescindibles, como son todos os sanitarios, os transportes, en fin, todos os que teñen que traballar para que todos poidamos estar máis ou menos ben na casa, darles todo o ánimo e xa sabedes, quedar na casa.